O día 25 de novembro, como sabemos, é o Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller. É unha data que adoitamos empregar para denunciar a violencia que se exerce en todo o mundo contra as mulleres e contra as nenas. Segundo un informe do Ministerio de Igualdade, que foi publicado en setembro do ano 2020, unha de cada dúas mulleres sufriu violencia machista no Estado español. Durante o ano 2021 foron asasinadas 36 mulleres. Estes crimes, como estamos a ver, aumentaron xusto tras a fin do estado de alarma que finalizou en maio de 2020. Durante o confinamento, as chamadas ao 016, que é o teléfono de información e de asesoramento en violencia de xénero, aumentaron un 10,5%. E as consultas telemáticas online que se fixeron un 182,93% con respecto ao mes de marzo do ano anterior. Dende o 1 de xaneiro de 2003, esta é a data na que se comezaron a registrar os datos, até o día actual, foron 1.114 as vítimas asasinadas por violencia machista. Que isto non é un problema privado, non é un problema individual, é un problema que ten a súa orixe nun sistema patriarcal, nun sistema neoliberal e que se trata ademais dunha violencia que é estrutural. E por todo iso tamén consideramos que é imprescindible que fagamos colectivamente unha reflexión sobre a construción social que hai da masculinidade e tamén da feminidade. A sociedade está avanzando, a vez que aparecen novos modelos de masculinidades igualitarias, pero como resposta tamén xorden identidades neomachistas, partidos de extrema dereita que empezan a negar que isto acontece.